Estamos con Enrique Monteagudo Romero, que é doutor de Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago de Compostela. Ademais, é profesor na Facultade de Santiago e é secretario do Consello da Cultura Galega, membro da Real Academia Galega e membro do Consello Editorial da revista Grial. Investigando sobre a figura de Carlos Casares, demos cunha columna que publicou en La Voz de Galicia o 5 de marzo do ano 2002, poucos días antes de morrer. Nel di que ti és unha das persoas que máis sabe sobre o padre Sarmiento. Sabemos que unha das súas aficións eran as biografías. Que nos podes comentar sobre este interese de Carlos? Pois, como foi o Día das Letras Galegas do ano 2002, dedicado a Sarmiento, deu aí con un personaxe que a Carlos lle facía moitísima graza, moitísima ilusión, que lle gustaba moito. Ele estaba de presidente do Consello da Cultura Galega daquela, eu era o secretario. Entón, propuxémonos rescatar dentro do posible a documentación de escritos e copias de escritos de Sarmiento que estaban espellados por todos os arquivos de España, incluso de algúns de fora, de Portugal e en América tamén. Sarmiento era un personaxe que lle facía moitísima graza. A Carlos escribiu a súa biografía para a Galaxia naquel ano, porque é un personaxe moi atípico. Os personaxes que a él máis lle chamaban a atención eran xentes que se saían un pouquiño do máis rutinario, do máis habitual. Aquel frade erudito, medio cascarrabias, moi sabio, apaixonado pola lingua, pola cultura de Galicia, a Carlos lle facía moitísima graza e enganchou moito con él. De feito, en Madrid, vivimos xuntos, cando eu atopei en Madrid na Biblioteca Nacional o autógrafo dunha das obras máis coñecidas de Sarmiento, que é o Coloquio en Coplas Galegas, estábamos os dous en Madrid. Eu recordo a cara de Carlos cando lle dixen que acababa de topar na Biblioteca Nacional o manuscrito autógrafo, ou seja, escrito da propia man de Sarmiento, que ninguén vira en 200 anos. Pasamos moi ben, disfrutamos moito aquel día. Dende o momento en que Carlos entra a formar parte do primeiro goberno da democracia, un dos seus obxectivos claros é a Lei de Normalización Lingüística, aprobada no 1983. Ti, como sociolingüista, que opinión nos podes dar dende unha perspectiva temporal sobre o comenzo da Lei de Normalización Lingüística? El, cando se presentou a primeira legislatura do Parlamento Galego, pois un dos obxectivos que tiña era xustamente traballar neste campo, na aprobación da Lei de Normalización. Hai que saber que el preséntase como independente nas listas do Partido Socialista de Galicia PSOE, que non estaba no goberno, gobernaba a Alianza Popular. Entón, había unha serie de pactos que involucraban as principais forzas políticas que estaban no goberno, diríamos, de centro-dereita, e na liña que estaba el, que era unha liña máis de esquerda, diríamos. E había unha serie de pactos clave, fundamentais, que estaban un pouco de acordo para poñer as bases da autonomía de Galicia. Unha delas foi precisamente a Lei de Creación do Consello da Cultura Galega, do que Carlos, co paso do tempo, sería presidente. E outra foi esta Lei de Normalización Lingüística, que foi a que sentou as bases, diríamos, para as políticas de promoción do galego no ensino, en todos os sectores da vida social, nos ámbitos administrativos tamén, e no que o papel de Carlos foi absolutamente protagonista. Ti, que crees que importancia tivo esa lei para a lingua galega? De alguma maneira é a lei que fai real a oficialización que formalmente se dera no Estatuto de Autonomía. Como sabedes, a Constitución Española do ano 78 establece a posibilidade de que outras linguas españolas, distinto ao castelán, sexan oficiais, pero di que iso dependerá dos Estatutos de Autonomía de cada comunidade. No caso galego foi no ano 80, o Estatuto de Autonomía, o que establece que o galego é lingua oficial e que os poderes públicos teñen o deber de promovelo e os cidadáns o dereito de coñecelo e usalo. E despois, a Lei de Normalización, que é do 83, é un pouco a que plasma eses principios xerais de oficialidade, de dereitos, en cuestións máis concretas do uso do galego na vida oficial, da Xunta, dos concellos, das institucións públicas, de introducción do galego no sistema educativo, de a toponimia galega, que estaba moi deturpada, con moitísimas formas estropeadas, castelanizadas ou estropeadas directamente, da recuperación das formas galegas, que eran maiormente as que usaba a xente, ou de creación da radio, da televisión galegas, en fin, todos estes ámbitos que foron os ámbitos de acción máis importantes logo do goberno galego
e das institucións de cara á recuperación do idioma nas décadas que veñen daquela ata hoxe. Outra das teimas de Carlos Casares, cando forma parte do goberno, foi a creación do Consello da Cultura Galega. Sabemos que traballastes xuntos e fuches nomeado secretario do Consello da Cultura Galega durante a época en que Carlos foi director. Que nos podes contar desa época? Acabamos de comentar agora que cando ele é membro do Parlamento, na primeira legislatura da Autonomía de Galicia, digamos, póñense as bases de algúns aspectos fundamentais do que sería logo o desenvolvemento da comunidade autónoma, non? Da institucional da autonomía. E unha delas era a lei do Consello da Cultura Galega. Por qué? Pois porque entendíase que na definición da identidade galega, que era a que justificaba a concesión dunha autonomía, que non é unha autonomía solamente administrativa, que é unha autonomía que ten tamén un carácter político, de autogoberno, pois que a cultura, a identidade cultural era unha peza fundamental. Entón, era un dos ámbitos, diríamos, máis importantes da actuación da Xunta, e créase un organismo que non é dependente da Xunta de Galicia, é un organismo oficial da comunidade, pero é independente do goberno e do Parlamento, que é o Consello da Cultura Galega. Naturalmente, cando se fai isto, Carlos non tiña nin idea de que un día sería o presidente. O primeiro presidente do Consello foi o seu compañeiro no Parlamento e un íntimo amigo, Ramón Piñeiro. Foi o primeiro presidente do Consello. E despois de Ramón Piñeiro, veu Filgueira Valverde, e cando foi o pasamento de Filgueira Valverde no 96, é cando foi elexido Carlos presidente do Consello. Eu entrei no Consello máis tarde, realmente eu non era membro do Consello, entrei no ano 98, e fui un secretario do Consello con el, pero non porque el me elixira, foi por unha cousa un pouco casual, porque eu era o membro máis novo do Pleno. Entón, pois, demitiu o anterior secretario e pasei eu por ser o máis novo. Pero claro, eu xa tiña unha relación moi antiga con el, e moi boa. Entón, pois, aquí Carlos fixo un traballo moi importante no Consello, porque el tiña unha visión da cultura na que non só se integraban os aspectos lingüísticos ou literarios ou antropolóxicos, que é un pouco a concepción máis clásica da cultura galega, senón que tiña en conta tamén os medios de comunicación, o ámbito científico e tecnolóxico, que era un mundo que a él lle fascinaba, él falaba moito nas conversas, bueno, él falaba de moitísimos temas, pero moi variados, pero un dos preferidos de él estaba pois, falar de temas de física ou de arquitectura, por exemplo, apaixonáballe, pero concretamente a ciencia, o coñecemento científico para ele era moi importante. Entón, ele o que intentou foi abrir un pouco o Consello da Cultura Galega a todos estes campos, non? É dicir, de integrar, de dar unha visión integrada e plural da cultura, que non se limitase pois, ao aspecto da cultura letrada, artística, máis relacionada cas humanidades, que é un pouco a concepción máis clásica. Foi unha fase moi importante para o Consello neste sentido. Que cambios experimentou o Consello da Cultura Galega unha vez que Carlos chega á presidencia? Considerarías que hai un antes e un despois? Neste sentido que acabamos de falar, sí, efectivamente, porque o Consello, tal como estaba definido na lei, e tendo en conta a personalidade dos seus presidentes anteriores, hai que saber, claro, o primeiro presidente foi Ramón Piñeiro, que era un home maior xa, tanto Ramón Piñeiro como o seu sucesor, Filgueira Valverde, eran persoeiros que viñan incluso da Galicia de antes da guerra. Eran xente maior, eran xente que nos traía un pouco o legado da cultura galega da época da xeración Nós, das Irmandades, é dicir, da cultura galega da época da República, que foi un momento moi importante no desenvolvemento cultural de Galicia, pero claro, quedaba poquinho atrás, non? Claro, lóxicamente, eles, nos primeiros pasos do Consello, pesa esa visión que eles teñen da cultura galega, que é a visión tradicional, e que, ademais, naquele momento era moi enriquecedor, porque as persoas que naceramos despois da guerra, que non coñecíamos o que se fixera antes, bueno, pois esta xente a nós, de alguma maneira, nos transmitía eso, non? Que fora cortado pola guerra, pola ditadura, e que nós, na escola, non sabíamos nada, non aprendíamos o galego, nin estudábamos escritores galegos, nin nada desto, non? Pero logo, cando Carlos é o primeiro presidente un pouco xa máis novo, non? De nacido despois da guerra, con outra perspectiva, entón os cambios teñen moito que ver con isto, comentábamos aí un pouquiño de unha visión da cultura galega que non se limita ao literario, ao lingüístico, ao antropolóxico, ás artes, non? Sino que é unha visión máis plural, non? Que inclúe, digamos,
que forma parte da cultura contemporánea, que, por exemplo, os medios de comunicación, ou a arquitectura e o medio ambiente, a paisaxe, o coñecemento científico e tecnolóxico. Todo isto foronse creando e potenciando desde o Consello seccións e comisións que traballaban nestas áreas. Bueno, iso tamén é un legado moi importante que el deixou aquí no Consello. Que significou para ti traballar con Carlos Casares e chegar a ter unha relación persoal? Bueno, tanto que foi a relación persoal como o traballo máis intelectual con el, son estas cousas que pensas que son loterías que che caen na vida, non? É dicir, que na vida a veces che dá disgustos, pero outras veces che dá, bueno, alegrías, non? Entón, pois, coñecer, tratar, traballar con, colaborar, viaxar, que tamén viaxei con el. Carlos foi, como decir, unha sensación de, en fin, que ben, que sorte, non? Que rara sorte, ter este privilexio deste trato con esta persoa tan interesante. Primeiro, tan interesante en moitísimos sentidos. Logo, tan exemplar tamén, moitos outros, cando vías, bueno, a franqueza que tiña, a firmeza que tiña na defensa das posicións, como sabía desenvolverse, como sabía defender as cousas que creía sen alterarse, sen belixerancia, con tranquilidade, con lóxica e con moita afabilidade sempre. Aprendíase moito do hilo, pero tamén de analizar un pouco como actuaba, aprendíase moito del. E logo tamén, afectivamente, ele era unha persoa moi afectiva. Eu tive unha relación tamén con el persoal moi intensa, era unha persoa extremadamente afectiva, era unha persoa que poñía no trato sempre por diante as persoas antes de calquera outra cousa. E realmente tamén se pasaba moi ben con el. É dicir, aparte de todo isto que digo, era extremadamente divertido, especialmente cando o que máis lle gustaba a él era sentarse nunha mesa, fose con café ou fose ceando ou xantando, e a tertulia, o faladoiro de sobremesa, aí estaba na súa... Nós, cando tiñamos as reunións de Grial, pois sempre, como se facían pola tarde en Vigo, sempre íamos cear despois, e aquelas ceas duraban ata as 2, ata as 3 da mañá, ela a noite nunca lle chegaba a hora de ir para a cama, falaba. Era extremadamente divertido, ríase moito. Eu, 2 días antes de morrer, recordo moi ben, xantamos xuntos aquí en Santiago, canto nos reímos aquela tarde cos contos que nos contaba precisamente de Cunqueiro de Castroviejo. Era moi divertido e era unha persoa moi inspiradora, realmente moi inspiradora. Carlos tiña certa teima en manter viva a revista Grial. Nós sabemos que ti formas parte do Consello Editorial de esta revista desde o número 101. Por que tan importante a revista Grial para a cultura galega? Claro, a revista Grial é unha das revistas decanas de cultura non só de Galicia, sino de España. Lévase publicando de xeito ininterrompido desde o ano 63. Hai moi poucas revistas españolas que teñan ese rexistro, non? Eu precisamente entrei a formar parte do Consello de Redacción de Grial, agora son codirector de Grial con Víctor Freixanes, desde o pasamento de Carlos, desde o ano 2003 son o seu codirector. Pois entrei no momento en que Carlos se fixo cargo da dirección da revista. Esta revista viña desde o ano 63 sendo dirixida por Francisco Fernández del Riego e Ramón Piñeiro, que correspondían a este perfil que falábamos antes, de estes, eu diría, heróis silenciosos, non? Que mantiveron a cultura galega viva durante todo o tempo da persecución e da ditadura, non? Entón, en algún momento, eles ven a necesidade, pola súa propia idade, de dar o relevo de que outra xente máis nova se faga cargo destas empresas culturais que eles tiñan, sexa Galaxia ou sexa a revista Grial. Entón, nese momento, el chamoume a min para formar parte do equipo de redacción e desde o primeiro momento Carlos explicounos que a súa visión da revista pasaba un pouco por esta visión da cultura da que acabamos de falar, que había un grande empeño por actualizar os temas, por ampliar os horizontes da revista, por incluir
cuestións de tipo sociolóxico, de arquitectura, de medio ambiente, de ciencia, de tecnoloxía. El mantivo sempre ese empeño, non? De ampliar os horizontes de Grial. Por que era tan importante? Porque, claro, Grial é a publicación da referencia da cultura galega desde o ano 63. Ata prácticamente os finais da década dos 80 é a única revista cultural que hai en Galicia. Ata o ano 75 se publicaba en galego e en castelán porque no franquismo non se podía publicar só en galego, despois empezou a facerse só en galego. Pero era a revista de referencia e ten moita proxección fora. É unha revista que se lee moito fora, por exemplo, nas universidades europeas e americanas. Entón tamén é un pouco como comunicamos nós o que se fai de cultura en Galicia e como nos ven desde fora a nosa cultura. Entón, Carlos, que era unha persoa moi cosmopolita, que tiña unha visión moi pouco provinciana da cultura galega, tiña unha visión absolutamente ampla, moi europeísta, moi cosmopolita, en realidade. Prestaballe moita atención a este elemento de proxección exterior da nosa cultura e tamén de capacidade nosa para estar ao día un pouco en diálogo con os principais fenómenos, os principais referentes da cultura contemporánea. E aí está tamén a importancia de Grial. Interésanos saber se Carlos Casares formou parte do Instituto da Lingua Galega en algún momento. Foi colaborador externo? Foi colaborador do Instituto da Lingua, formou parte do padroado do Instituto como presidente do Consello da Cultura, porque o Consello da Cultura forma parte do Instituto da Lingua Galega, pero seguiu os traballos do ILGA desde que o ILGA se fundou no ano 71 en diante. El seguiu os traballos do ILGA, estivo sempre en contacto con xente do ILGA, pero non foi colaborador e investigador do ILGA. Carlos Casares tiña unha opinión moi clara sobre a necesidade de deter o proceso de substitución lingüística. Dicía que era necesaria unha planificación de tipo lingüística na que debíase valorar a situación actual con estudos e análises sobre o número de falantes, actitudes psicolóxicas de resistencia ante o galego e debíase investir en plans de estudos e investigacións sociolóxicas. Ademais, habería que realizar un diagnóstico e un plan destinado a recuperar o idioma, fomentando o seu uso. Ti crees que todo isto se cumpriu? Non se cumpriu. Efectivamente, o que acabas de dicir é certo. Unha das grandes preocupacións que tiña era o idioma. Claro, el tiña unha adhesión co idioma que era unha adhesión non só, diríamos, dunha convicción intelectual, cultural ou, se queres, académica, sino que tiña unha adhesión sentimental, claramente, co galego. É dicir, ele era unha persoa que viña dun mundo en que o galego era unha lingua moi viva e que a través do galego entrabas a contacto con unha cultura basicamente oral, formada por todas esas lendas, por esas tradicións, por eses contos, por toda unha maneira de comunicarse, de expresarse, que el valoraba moitísimo, que está presente na súa literatura, porque estaba presente na súa literatura e estaba moi presente na súa vida real, porque as persoas que o tratamos casi Carlos era un narrador constante, non era un narrador de sentarse a escribir, era un home que estaba todo o día contando contos, estaba constantemente contando historias. E ademais non se repetía nunca, a min isto foi unha cousa, porque eu teño estado moitas horas con el, moitas, comigo, con outra xente, pero eu vía que con xente diversa, que a veces pode repetir un conto, porque, xa son outros, non están oindo mesmo, é outra xente, eu nunca lle oín repetir unha historia. Aquel repertorio era infinito de historias. E iso era, el tiña totalmente asociado ao galego, porque toda esa cultura de falar e de contar, todo iso lle chegara a través do galego. É dicir, como a literatura chegou a través do castelán, lóxicamente, porque era a lingua que aprendía, que sabía ler no seu momento, toda esa outra sustrato de literatura contada, de falada, todo iso lle chegou a través do galego. Por tanto, el tiña unha adhesión sentimental moi intensa co galego e, por tanto, unha grande preocupación pola lingua. El sempre intentou que, cumprindo, ademais, o que pon a Lei de Normalización Lingüística, os poderes públicos de Galicia, as institucións públicas, levasen a práctica e fosen consecuentes co compromiso co idioma. Pero, claro, había moitas dificultades, e sigue habéndoas. E tamén era un proceso que empezou de moi abaixo, diríamos, porque cando empeza a autonomía, cando empeza a lei, o galego estaba realmente moi desprestixiado socialmente.
Era unha lingua moi estigmatizada. Entón, bueno, os avances sempre foron moito máis lentos do que nos gustaría a todos, e desde logo do que lle gustaría a él. O que pasa é que ele sempre intentou, digamos, levar toda a cuestión da promoción da lingua máis pola vía amable, máis pola vía da convicción, da amabilidade, da simpatía, de que a xente lle gustase, tivese simpatía e convertese esa simpatía pola lingua nun uso real do galego, nun aprendizaxe, do que pola vía do decreto ou pola vía da imposición formal. Non? É dicir, claro, sabía que eran necesarias as leis, que eran necesarias boas leis para defender o galego, para promovelo, pero logo el creía máis na eficacia da persuasión non só intelectual, sino da persuasión afectiva, non? De facerlle, claro, eso viuse moi ben na súa obra literaria, pero sobre todo na súa obra xornalística. Cando ele escribe a marxe, cando ele escribe as súas colaboracións diarias en La Voz de Galicia, ao pouco tempo convértese no colaborador máis lido. O propio xornal sabe, fai enquisas dos seus lectores, non? Sabe que é o que a xente lee máis e que é o que a xente lee menos. Entón, durante moito tempo, a súa colaboración foi a máis lida do xornal. E isto significaba moito para o galego. Significaba que moita xente que non tiña este trato co galego escrito, pois todos os días atopaba ali un recunchiño para... E chegaba ao galego a través das cousas, das escritos que tan simpáticos, tan agradables que escribía Carlos. Xa para rematar, poderías contarnos algunha anécdota con Carlos como protagonista? Seguramente podría contar bastantes, pero por algunha así que me acordo, agora cando recordo nunha viaxe que fixéramos a Londres por motivo de algún congreso ou algún encontro académico, pois el dixera, éramos así un grupo de galegos, el dixera, ti en Londres xa coñeces, non? Sí, pois porque eu traballei en Inglaterra un tempo. Sí, coñezo ben. Bueno, entón non imos ir de turismo por aí. Que che parece se imos ao Museo de Sherlock Holmes? Baker Street. Dixo, pois eso non o coñezo. Eu tampouco, pois vamos. Entón fomos ali ao Museo de Sherlock Holmes, que é fascinante o museo. Ele empezou a comprar chilindradas, todo tipo de memorabilia do museo, desde as memorabilia, dos pins, un gorro do tipo de Sherlock Holmes, camisetas, roupa tipo de Sherlock Holmes, tamén a colección de Strand, da revista na que se publicaban os relatos de Sherlock Holmes. Chegamos de volta absolutamente cargados de cousas de Sherlock Holmes. Eu, de feito, traía a miña muller un gorro de Sherlock Holmes que casi me... como me traes isto? Na editorial Galaxia estaba todo o mundo vestido cos pins de Sherlock Holmes e cas cousas de Sherlock Holmes, porque regalou a todos. E a partir dese momento comezou a maravillosa colección preciosísima que levou un premio ademais de edición español de toda a obra dos 8 volumes de Sherlock Holmes que fixo Galaxia, traducido ao galego a partir do 95, 96, foi a raíz daquela visita memorable que fixemos ao Museo de Sherlock Holmes. Pois moitas grazas pola entrevista e grazas polo teu tempo. Gracias a vos.